presentación, pero non vou a decir de que. Simplemente temos que estar moi atentos. Temos unha misión cando estamos no cole, na casa, na calle, na rúa, que é ter en conta as 3 R's. Sabedes cales son as 3 R's? Para manter o planeta cuidado. Sabedes cales son? Mirad. Reutilizar as cousas que nos poden servir, como cando facemos os xoguetes na nosa exposición de Expo Reciclaxe. Os acordades? Reciclar, como facemos no cole, e metemos en diferentes contenedores para logo utilizar eses materiais e facer cosas novas. E reducir o número de residuos que consumimos. Vale, o que utilizamos, utilizar menos plásticos, e para eso podemos ir con unha cestiña a compra en vez de utilizar bolsas de plástico. Podemos facer moitísimas cousas, pero xa non vou dar máis pistas, porque tedes que estar ahora mesmo moi atentos, porque todo isto van a explicar os nosos compis de... Bos días. Benvidos ao programa Verde que te quero verde. E hoxe imos falar da importancia da reciclaxe. Sabes que? Que toda a xente pensa que a reciclaxe é unha cousa de nada, moi noviña. Pero non, remontase moi atrás no tempo. Fai millóns de anos, a vida nómada dos humanos empezou a sentarse en agrupacións formando poboados. Claro, porque debido ao paso a unha vida sedentaria, comezaron a xerar residuos. Vamos, lixo de toda a vida. E tiveron que comezar a pensar como podían desfacerse dela. Pois sí que comezamos ben con estes prehistóricos, porque tamén vai a modais, Xa. Imos pasar á seguinte etapa, a ver se son algo máis listiños. Bueno, como tú dis, o tempo seguiu pasando e a raza humana seguiu evolucionando. Claro. Sabes o que foi nos romanos? Que fixeron? Organizan os primeiros municipais
Os primeiros vertedeiros, Eso, non te perdona, olvides que é unha palabra moi importante. municipais do mundo occidental. Ese sí que tiñen algo máis de cabeciña, porque as leis locais exixían que o lixo debía estar afastado ou lonxe das grandes cidades. Xa, bueno, aquí tedes un exemplo. Sacaremos as vosas colleitas! Saquearemos as vosas colleitas! Os tomates non! Bueno, os tomates non. Quitaremos todo o ouro! Quitaremos todo o ouro! A ver, non te de ouro! Oh, vaya costa de saqueo, non teñen nada. Vostedes conos pa Roma! Opa. Que estes romanos ian ser algo máis cuidadosos, mira ti, ata espadas. Ai, mi madre, eso que tenían vertedeiros. Sí, xa ves que porquiños eran. E por fin chegou a Idade Media. As cidades eran cada vez máis e máis grandes. E como supoñedes, non había servicio de recollida de lixo, o que axudaba moito a que se estendesen millóns de enfermedades contagiosas. Como tifus, gripe e a temida peste negra. Parece que escoito vir cabalos. Por orde do rei, faise saber que se busca pretendente para a princesa Rosalinda. Aquel que quisiere deberá cumprir os seguintes requisitos. Primeiro, terá que dar caza ao temible dragón queima palleiras. Segundo, non poderá facer pis nas portas do castelo. Terceiro, tenlle que gustar o chocolate con churro. Cuarto, evitará tirar a matinilla dos besos pola fiestra do castelo. Quinto, non poderá ser azul. Aquel que cumpre estes requisitos deberá anotarse na lista que está clavada con chinchetas na porta do foso. Non, eu non me quero casar con esas condicións. Eu só me quero casar por amor. Ai, a mí non me dá medo os dragóns, sabes? Eu non me son a porta do castelo.
casamento, pero centrámonos no importante que mirade, canto lixo tiraron. Xa. E mira, sabes que? Chegamos aos nosos tempos. Xa, tan rápido. Os tempos actuais. Chegou o boom de usar e tirar. Claro, compramos, comemos e tiramos, e así todo o día, xa vestí. Xa. Bueno, con productos envases, obviamente, por estas épocas de uso lamentablemente, que provocan un verdadeiro problema de acumulación de lixo en los vertederos. A ver se son máis cuidadosos. de cabeciña, porque para a música teñen sentido, pero mirade, foron os que máis lixo tiraron. Eu creo que isto que non ten solución. Eu tampouco. Debe ser imposible. Non o sei. Espera. Non se te ocurre nada.
nada, é que a min non, pero mira canto lixo. Estou pensando. Eu tamén. Non podería ser... Ya sei. Eu tamén. Reducir, reutilizar y reciclar. Reducir, reutilizar y reciclar. Así es como vamos a reducir. Una bolsa cuando la desacatar. Y compras uno cuando quieren descansar. Apaga las luces cuando salgas a fumar. Y cierra bien los ojos cuando vean que te va. Reducir, reutilizar y reciclar. Reducir, reutilizar y reciclar. Esta gustoume máis. A mí tamén. Eu creo que reducir, reutilizar e reciclar é a solución, porque o noso planeta está realmente enfermo. O quentamento global, a contaminación dos ríos e mares, a extinción de miles de especies de animais, son algúns dos moitísimos exemplos da importancia que teñen as tres R's. Xa, reducir, reciclar, reutilizar. É moi fácil. Pero ainda non lles contamos todo o conto tal e como foi. Isto é outra historia, pero non moi longa. Foron tres personaxes que agora coñeceredes os que cambiaron a cor do reciclaxe, porque a cor ten moitísima importancia. Agora, onde tiro isto? Teño unha idea. Co que sobrou, vou inventar un recipiente para tirar os plásticos, e se vai chamar contedor amarelo. É unha cosa para mí, é un gran paso para a humanidade. Que tes que reciclar todo, home. Pois non sei, imos ver. Espera, que nada chega. Acaba o papel e o deixan sen repoñer. E agora, que fago con isto? Bueno, con isto é todo o que deixaron os demais por aquí. A ver, por azul... Xa sei, vou ser o descubridor do contedor azul. Un pequeno paso para mí e un gran paso para o
Que boa estaba esta mandarina. E agora que fago con isto? Amarelo para os plásticos, azul para os restos de papel. Eu podo inventar un contenedor para os restos de comida. De que cor? De que cor? De que cor? Verde! Sí, verde. Inventarei o contenedor verde. Mirade, quedou todo limpiño menos a Ra Gustavo, que se lle olvidou un cachiño de plátano, pero bueno, todo moi ben, todo moi ben. Por último, para dar punto final a este programa, temos aquí a dous personaxes moi importantes que agora pasarán. Quen é ese? Sabes que vos ibais librar de min, Este conto non remata aquí. En el nombre de Compó. Sacada ahí. ¡Échate para allá, una feria! Es media cabeza frita. Maestrito me pesa a mí. ¿Sabes por qué? Porque faz que os nenos se equivoquen los contedores. Pensabades que era cousa da vosa cabeciña, non, truqueu. Tira eso, de non, Tira, tira, tira. En el nombre de Compó. ¡Fuera! No le hagáis caso, Urbaceria, por favor. Tenéis que reciclar en el contenedor adecuado. ¿Sabéis que el contenedor amarelo es unos plásticos? No le hagáis caso, Urbaceria. No. Bueno, Pachi. Pues nada, o contenedor azul es dos papeles, papel. Voy a botar un conchuro. El contenedor verde, en nombre de... Van entendiendo de vez en cuando. Cóstalle. El contenedor verde es para botar as mondas e os refugallos orgánicos. ¿Urbaceria? Ay, Dios mío. Pois sí que é mamá desta bruxa. ¡En el nombre de Compó! Da igual o que cambiedes o conto. Eu seguirei facendo das miñas. Non podo con ela. Non podo. Urbaceria, represento o mal. E vos non fagades nunca o mal. Facede ben como a min. Só quero dicir, xa que me dan a oportunidade, que me gustou moito o conto deste ano. Sí, os que máis me gustaron foron os prehistóricos. Ai, os prehistóricos Porque preciosos. como van sempre todos espeluxados como a min, tal cual. Os prehistóricos foron geniais. Prehistóricos. A mí tamén me gustaron moito os romanos, porque os romanos foron unha xente moi avanzada para a súa época, Ai, Urbaceria. non, moi
moito acueducto, moita terma, moita limpieza, non, amigos romanos, nada. Pero bueno, vamos a dar paso. Son maravillosos. Un aplauso para ese romano. A seguinte tamén me gusta, tamén. Idade media. Escuridade. Canta de bruxas. Eu aí tamén patio das mías. A idade media tamén me gusta. Bueno, a esta xente que ven agora sí que non a entendo, Bueno, un pouquiño a gótica, quizás, que se parece algo aquí. Pero o resto, nadiña de nada. Así que... Cuspidiña a ti. Esa tamilla. Pulpaceria, eres gótica. Tempos modernos. As persoas que salen agora seguro que foron as que máis vos gustaron. Minion. ¡Oh, Minion! Gato cósmico Doraemon. Si queredes podedes vela no Barrio Sésamo. Arra, Gustavo. Agora queremos decir unas palabras que moitas grazas por venir. Tamén moitísimas gracias a estes personaxes que nos quixeron axudar. É un super